O responsable de Educación e Cultura da Xunta de Galicia, Román Rodríguez, estivo en Sanxenxo para asinar co alcalde o convenio de posta a disposición dos terreos nos que se emprazará o novo colexio de Vilalonga. Pero isto xa é unha realidade, xa non o para nadie. Eu espero, conselleiro, que sei que estás moi interesado en que isto se faga canto antes. Con este paso ahora me explicarás, pero imagino que se adjudicará o proxecto definitivo. Unha acción que valoran positivamente dende a AMPA do actual colexio do municipio, aínda que rogan que non se produzan novas dilacións neste proceso do que xa se leva falando anos. Valoramos positivamente que nestes últimos tempos isto vaya adiante, que colla un pouco de carrerilla e esperamos que non se presenten ningún tipo de problemas que poidan facer que se retrase algo que dende a comunidade educativa do Ceipo Cruceiro de Vilalonga levamos reclamando tanto tempo. Rodríguez recoñeceu que sairá en breve a licitación e que esperan que poida ser unha realidade no curso 2020-2021. Terá un investimento de máis de 4 millóns de euros e unha capacidade para uns 450 alumnos. E estamos ahora mesmo para sacar xa a licitación o proxecto constructivo, que como ben dixo o termo, había uns iniciais, uns bocetos iniciais, uns anteproxectos iniciais que obviamente pensamos que se vai mellorar notablemente co que se vai a facer. A nosa idea é ter a contratación, obviamente que os problemas técnicos e administrativos que existen a final deste ano, principios do ano que ven como moi tarde, executar a obra en torno a ano e medio aproximadamente para poder desenvolver pois, o inicio de curso, a mellor pode ser un mes máis adiante, un mes máis atrás, pero bueno, ao longo do curso 2021 poder comenzar xa aí a actividade educativa con normalidade. Ademais da construción do novo colexio, o titular de Educación sinalou que se acometerán melloras na coberta do colexio de Noalla, a que se destinaron algo máis de 60.000 euros, e tamén se levará a cabo a reforma da instalación eléctrica do colexio A Florida.